todas y a todos. Eu quero no nome da Facultad de Dereito e sustituindo neste caso a señora decana, a profesora Fernández Prieto, darlle a benvida a todos os asistentes nesta presentación da monografía Muller, Política e Igualdade. De xeito especial, por suposto, quero darlle a benvida ás persoas que nos acompañan nesta presentación, a señora Valedora do Pobo, por suposto, e tamén a dona Susana López Abella, a secretaria xeral de Igualdade. Quero, no nome da facultade, pois amosar o noso agradecemento ao coordinador, igualmente, o profesor Agustín González Ares, por esta monografía que é fruto dun compromiso que todos compartimos e esta facultade tamén é especial, que é o compromiso coa igualdade. Sen máis, e seguindo as normas de protocolo, neste caso, pois pasarei a palabra ao coordinador, o profesor doutor Agustín González Ares. Moitas gracias, señora.